Bico de Grao é unha cooperativa de traballo asociado que está formada por 3 mulleres. A actividade principal de Bico de Grao é a venta de produto ecolóxico a granel, pero tamén temos un apartado de produtos de limpeza, temos produtos de cosmética, higiene, temos un apartado pequeniño de libros infantís e libros de temática social e a elaboración de bonecos con material de refugallo. Unha cooperativa nos permite, por unha parte, traballar en igualdade, as tres decidimos igual, temos o mesmo salario, nos además fixemos unha cooperativa de traballo asociado, o cual nos permite tamén xuntar actividades de diferente tipo, non? A fórmula cooperativa sempre foi, dende o principio, a que máis axustaba ás nosas ideas e ás nosas necesidades.